tardes, amigos e amigas, benvidos ao acto de apertura de curso 2018-2019 da agrupación folclórica Queixumer dos Pinos. Vostedes dirán, neste intre, que significa este decorado, que significa esta posta en escena diferente, e eu llo vou a contar. Queixumer dos Pinos xurdiu con un conxunto de pequenas ideas que pouco a pouco, a través da colaboración de moita xente, se foron facendo moito máis grandes esas ideas, porque a través do folclore da nosa terra, do folclore galego, fundamentado tamén nos máis cativos, e a través da colaboración e da unión en cadena de tantas e tantas persoas buscando esa ilusión, consiguen que Queixumer dos Pinos este a piques de cumprir 25 anos de historia. Moitas gracias. Queridos amigos, este baile ten algo moi especial, posto que decíamos que estábamos a piques de cumplir precisamente 25 anos e este é o primeiro baile que se lle ensinou aos rapaces alá por o mes de setembro do ano 1994 nun baixo dunha casa, un baixo humilde, dunha casa que o que pretendía era que un rapaz de 16 anos, con un amigo, con unha gaita e unha pandeireta,
tentar levar o que son os mozos e as mozas o folclore galego. Dende 1994 ata 2018 simboliza esta fotografía un pouco que se pretende. É que a través do mundo do folclore ir subindo peldaño a peldaño para intentar conseguir o éxito que non é ni máis ni menos co de que todos nos sintamos orgullosos da defensa da nosa cultura popular. Queixumer dos Pinos, ao longo deste ano 2017-2018, que ven de rematar, leva feito unha serie de cousas que queremos comentar por riba. Vamos a explicarles agora, a través precisamente desta presentación, cale a labor que se desenvolveu ao longo deste ano. Este ano foi un ano fundamental porque se creou por primeira vez este centro cultural. Este centro cultural no cal pretendemos ou fixemos que fose un centro de cultural interxeracional no que se dan cita xente de diferentes edades, con diferentes actividades e variadas, con un apoio decidido a xóvenes artistas desta cidade de Ourense a través de creación de diferentes proxectos, un espacio de integración social, posto que aquí conviven ao longo de todas as semanas xentes de diferentes procedencias con xente propia daqui de Ourense, nada aquí en Ourense. Se fixeron programacións culturais estables, se presentaron libros, é un espacio destinado á creación e á estimulación da creatividade e é un espacio ao mesmo tempo de acollida tanto para outras actividades como para outras organizacións. Actualmente, neste espazo, non só está o que é a Escola da Agrupación Queixumer dos Pinos, sino que se atopa un grupo de teatro, se atopa o Orfeón Unión Ourensana, compartindo espacio aquí con nos, pois se atopa o grupo de bailes orientales Nisá. Aquí temos nestas fotografías diferentes exemplos do que acabo de decir. Unha xoven artista que seguramente a veredes próximamente nun programa de televisión a nivel nacional, como é Cristina Aral. Programación, a xente que ven as programacións culturais e unha actividade interxeracional con un grupo de Senegal a través da Asociación de Senegaleses que está aquí presente en Ourense. No ano 2017-2018 se realizaron diferentes actividades de folclore, actividades de apoio a novos artistas ourensanos, non só a través da creación dun programa en colaboración cos estudios MANS e a través da Fundación Paideia, sino tamén a través da colaboración directa con grupos e artistas ourensáns de diferentes estilos os que se lles estivo traballando con eles para a posta en escena, para darlle consellos para tanto en temas musicales como en temas de preparación dos seus propios espectáculos, actividades interculturais que teñen o seu culmen máximo coa celebración das xornadas interculturais, coa presencia de diferentes entidades e asociacións de inmigrantes de diferentes países aquí da cidade de Ourense. E xa con grupos que nos chegan dende a provincia de Pontevedra, fundamentalmente dende Vigo e dende Lugo. Tamén actividades musicais varias, con clases aquí de guitarra, de gaita, de diferentes instrumentos de percusión, actividades vinculadas á promoción de etnografía. Por primeira vez este ano estamos recibindo xa no noso Museo Etnográfico Enraizados peregrinos que veñen aquí e que veñen a coñecer precisamente esta mostra etnográfica con 550 pezas e que gracias a esa promoción que se fai a través constantemente de redes sociais está chegando tamén. Publicamos o número 3 da revista Bugalla que se distribuiu a máis de 50 países e desenvolvimos ao longo deste ano o Festival Internacional da Canción Popular a través da Federación Internacional IGF Caravan aquí na provincia de Ourense e vinculado fundamentalmente ao tema termal, pero tamén con un espectáculo na cidade de Ourense na Plaza de San Martiño e desenvolvimos en Cataluña o programa Mundo Culturas 2018 que é un festival no que se deron cita máis de 400 bailarins de 7 países distintos e que levamos desenrolando dende fai 9 anos. Aquí veremos tamén nas fotografías precisamente unha demostración de diferentes actividades con un noso grupo de pandereteiras que fixo tamén espectáculo aquí co símbolo, co anagrama de Mundo Cultura, onde este ano se deron cita máis de 5.000 persoas ao longo das 4 espectáculos que se desenvolveron en Lloret de Mar e por primeira vez tamén en Bañoles, ao lado do lago Bañoles, nun espacio fermosísimo.
Continuamos aquí falando que este ano se programou de maneira que fose un espacio multidisciplinar e interxeracional. O que pretendemos que con todas as actividades teñen non só para que poidan estar nenos, sino tamén para maiores e tamén persoas adultas, que poida estar con unha familia completa. Buscamos precisamente eso. Organizamos o Festival Internacional Mundo Cultura, Sillef Caravan, coordinamos a dirección artística, isto é moi importante, porque moitas veces é algo que non se sabe. Dende aquí levamos a dirección artística de diferentes festivais internacionais de folclore. Festivais internacionais en Canarias, en Asturias, en Portugal, Francia, Bulgaria, Rumanía, Serbia e Chipre. Este ano se enviaron dende aquí non só grupos de música e de folclore galego, sino música de diferentes partes de España a cerca de 30 festivais internacionais do mundo. E se trouxeron a festivais nacionais que se desenvolveron en Canarias, en Asturias, en Cataluña, máis de 600 bailaríns de diferentes países de Europa e de América. Desenrolamos actividades de promoción do voluntariado juvenil e cultural. Vostedes seguramente verán hoxe xente que ten unha camiseta de voluntariado juvenil. Hoxe temos voluntariados juveniles de tipo cultural, máis de 30 persoas que están desenvolvendo actividade aquí en Queixumer dos Pinos, e participamos en diferentes festas patronais en diferentes puntos da provincia de Ourense, levando precisamente esa música galega, ese baile galego. Tamén non é só para levar por o mundo, sino para que tamén o disfrutemos aquí. Aquí temos tamén outro conxunto de fotografías, como podemos ver, unha actuación do grupo de guitarras, que hoxe tamén está por aquí o seu profesor, o grupo de pandereteiras, o que comentaba antes, precisamente do Festival Internacional da Canción Popular, e tamén na parte de arriba un dos eventos máis importantes que desenvolvemos dende fai 3 anos, ao que lle queremos agradecer a confianza depositada en nosa Secretaría Xeral de Migración da Xunta de Galicia, como son as Escolas Abertas, programa de formación de máis de 70 mestres de baile, gaita, percusión, traxes regionais, que dende aquí se formaron e estiveron participando e fixeron unha actuación precisamente tamén na Praza de San Martiño de Ourense. Presentamos un espectáculo de Xira 2018 aquí neste noso escenario, un escenario humilde, feito coas mans dos propios voluntarios, pero un escenario onde poden estar artistas de todo tipo. De feito, tivemos este ano unha gran presencia a través dun artista chegado dende Venezuela, como é Laureano Márquez. Moitos de vostedes ou mellor o puderon tamén ver últimamente en televisión, na Sexta en televisión, estivo aquí facendo un monólogo e aparte transmitindo un pouco a situación real que está vivindo o povo venezolano actualmente ali, por desgracia. Presentamos o espectáculo de grupo de pandereteiras por primeira vez. Queixumer dos Pinos, despois de 24 anos, presentou un espectáculo únicamente baseado nas pandereteiras, con diferentes cantos, onde se fixeron diferentes escenografías, e organizamos e executamos, como dixen con anterioridade, o programa Escolas Abertas da Secretaría Xeral de Migración. Novamente aquí fotografías que resumen un pouco todo este tipo de actividades. Me gustaría destacar unha delas, e que temos un canal propio de YouTube, no cal a través dese canal emitimos absolutamente todas as actividades que dende Queixumer dos Pinos promocionamos, excepto as que son únicamente didácticas. Non temos unha calidade de 10 de imaxe, pero temos unha ilusión tremenda e cada vez vamos traballando pouco a pouco en mellorala. Me gustaría destacar tamén este ano o acordo co que chegamos para que os alumnos da Escola de Imaxe e Son daqui da Farixa e os de Producción Audiovisual fan moitos deles prácticas aquí ao longo de todo o ano para que despois lle poidan dar precisamente esa titulación. Por lo tanto, tamén o meu agradecemento á xente da Farixa por esa confianza en nós. E, por suposto, a pesar de todo ese traballo, non nos podemos olvidar que somos unha entidade viva, unha entidade onde diferentes festas forman parte do que aquí se fai, dende diferentes cenas ata unha culminación clave como é a festa do Entroido Ourensán, unha festa de pro, unha festa que realmente nos chega a todos o corazón. Precisamente este conxunto de actividades, porque non poderíamos estar unha a unha enumerando cada unha, é o que se desenvolve, os que se desenvolveu este ano pasado aquí neste espacio que pretendemos seguir executando e que esperemos que a todos os que participaron delas fose do seu agrado. Moitísimas gracias pola súa atención.
Bueno, como falábamos de entroido, pois o entroido tamén ten esa parte de pandereteiras, non? E ten de música. Entón vamos a recibir as pandereteiras de Queixumes dos Pinos que se van ir acercando por aquí. Pandereteiros tamén, porque hai un. Aí ven, vamos a dar un forte aplauso porque din que despois da explicación ten que ver algo de diversión, non? Eu expliquei agora un pouco todo o que facíamos, pero agora veñen as nosas pandereteiras. Fixadevos que guapas. Fixadevos o que comentaba antes, precisamente interxeracional. Xoven, mediana edad, xoven, moi xoven, mediana edad, e a moita honra, claro que sí. Pero, Delia, é bonito compartir ou non estes momentos con xente de diferentes edades? Iso é inolvidable. Gracias. Bueno, lles vou a deixar cas pandereteiras porque nos van a facer agora dúas pezas. Unha peza moi coñecida que se chama Maruxiña e outra que se chama Muiñeira de Fraga. Así que o disfruten. As pandereteiras de Queixumes dos Pinos.
Forte aplauso para as pandereteiras, a pesar de que non hai maneira, Un está aí agardando para non ter gastos, e mira do que fan as pandeiretas. Forte aplauso para elas, que enerxía, moitísimas gracias. Bueno, as pandereteiras sempre foi unha figura que connosco tamén estivo sempre moi directamente vinculada. Ahora, chega un momento que a mí me gustaría destacar. Hai Ourense, moitas veces, non acabamos de recoñecer o talento e a calidade de moita xente que hai nesta cidade. Ourense ten un potencial realmente grande. E ese potencial, ahora lles vou a dar as gracias a unha persoa que é un artista ourensán. Realmente é complicado definilo, porque non sei se é pintor, se é actor, sei que é profesor, boa xente, bo e xeneroso, como digo no soino galego tamén, e que ese talento o quiso tamén que nos tivésemos unha parte del, e hoxe nos trae un regalo. Por tanto, estou falando de don David López Gesto. Aquí temos unha pequena mostra do que el fai, precisamente, nos explicará depois se quere, creo que con plumilla, precisamente, como fai. Ten verdadeiras obras de arte, pero que sería un entroido en Ourense sin David López Gesto? Tamén traballando a través de Fray Canedo e actualmente na asociación Andén Primeiro. E a nos hoxe nos quere traer un agasallo, entonces nos só o que podemos facer é darlle as gracias. Gracias, David López Gesto. Pois nada, síntome totalmente avellado, non? Este traballo fíxeno por encargo de a miña dona, e claro, non sei que desfacer. Fixen unhas reproduccións numeradas e filmadas e ocorreuse de unha porque son vos amigos, algunha xente da que se manda por aquí, incluído. Despois me parecía que a temática pois que encaixaba un pouquinho. Entón, unha das reproduccións das primeiras é a que tedes vos aquí, que enseño agora. Unha é iso, a temática. Quixen representar un pouquinho aqueles vellos gaiteiros que recordo na miña aldea da montaña de Lugo, de moi pequeniño, que lle amenizaban as festas e as verbenas a nosos avós e bisavós, e non tiñan ni puta idea o mellor de música. É alucinante. E que seguen hoxe o mellor zumbando por aí nas súas casas ou non. Espero que vos guste, ou, bueno, a vos xa sei que vos guste porque xa vos conoce. O que non conozco eu é o enmarcado, o traballo. Entonces, bueno, penso que a min gustoume, fíxeno con moito cariño. Muchísimas gracias, de verdad. Moitas gracias a vos polo vosso cariño e que os disfrutedes igual que disfrutei o facerlo. Seguro que o vamos a disfrutar porque estará nun sitio ben visible para todo o mundo neste centro cultural e con moitísimo cariño, de verdad, moitísimas gracias. Bueno, aí xa veo a secretaria a collelo, así e a cuidado. Moi ben, así me gusta. Con Chispo, vos vou a presentar, espera, non me tapes tráeme a Chispo. Bueno, sí. Vos non conocedes a él, pero moitos nenos, este chamase Chispo.
E non é porque yo puxera eu, é que yo puxeron os nenos de Queixumes dos Pinos, alá por ano 1994. A cada viaxe de Queixumes dos Pinos, aquí sí, veu connosco en avión, veu connosco en autobús, miles e miles de kilómetros, e sempre vestido de galego, porque que sería o noso folclore se non o traballamos cos máis xóvenes, que somos que o perduran. Así que, gracias Chispo, o ano 25, tío, que este facendo maior. Así que, e a seguir loitando por o folclore. Bueno, claro, falamos do que fixemos o ano pasado, vimos pandereteiras, vimos grupo de baile e imos falar agora do que vamos a facer, precisamente do que pretendemos facer durante o ano 2018-2019. Precisamente un ano onde nos achegamos a ese 25 aniversario. E non lo vai a decir agora aquí esta presentación. Así que, aí está. O primeiro que temos que decir é que, a pesar de que estamos en outubro, durante todo este mes seguirán abertas as plazas de actividade para que se inscriba xente en actividades. Este ano máis actividades que nunca: gaita, teatro, guitarra, baile galego, manualidades, taller de tapicería, cantos de taberna, canto e pandeireta, percusión tradicional, interpretación e canto, ximnasia de mantemento e taller de construcción, non de destrucción de decorados, de construcción de decorados. Todos estes con diferentes horarios e en moitos casos diferentes niveis, para que a xente que o desexe e aqueles que hoxe estedes aquí por primeira vez ou que saibades que podedes vir a matricularvos durante todo este mes de outubro. E agora, unha vez visto isto, vamos a facer actividades de baile galego e de folclore galego, actividades de apoios, valores a novos artistas. Imos a seguir traballando con todos aqueles xóvenes artistas de Ourense que o queiran e o desexan. Seguiremoslo facendo porque creemos que é a nosa responsabilidade. Poden vostedes ver diferentes artistas aquí da cidade de Ourense que pasaron por este escenario e que estiveron traballando connosco. Seguiremos con actividades interculturais porque consideramos que a cor da pel, o lugar de nacemento non ten nada que ver para poder vivir en paz e facer unha sociedade mellor. E que mellor que conocer a cultura de diferentes sitios para respetarnos mellor, sobre todo neste mundo que estamos hoxe en día, que o respeto precisamente é algo que non está moi de moda, por decirlo de algún xeito. Actividades de promoción da etnografía. A todos os vostedes, os que queiran, non dubiden en decirche que se pasen a ver esta mostra etnográfica. Non é como a gran mostra etnográfica da Casa do Patrón de Doade de Lalín. Para nós esa é unha quimera, o valoramos enormemente ese traballo de todo o equipo de Doade, de Manolo e todo eles, pero nós temos esa pequena mostra con moitísimo agarimo. El me decía cando estaba aquí que era algo que o facíamos con cariño. 25 anos de investigación etnográfica que nos levamos e que a temos aí a disposición de todo o mundo. Vamos a abrir próximamente, calculo que probablemente no mes que ven, vamos a facer a inauguración da biblioteca. Temos unha biblioteca aquí con máis de 3.000 libros e con unha parte importante desa bibliografía vinculada ao mundo da música. E algúns deses libros pertencen tamén ao Orfeón Unión Ourensana. E ese libro vai a recibir un nome. Un nome, eu creo que moi bonito. Para min, Xosé Neira Vilas sempre foi un escritor o que eu lle tiña un recoñecemento, un cariño especial. E esas historias de Balbino, si todos pensades, bueno, pois o sitio, a nosa biblioteca chamarase O Recanto de Balbino. Todos aqueles que queirades ver, ler e comprobar cousas aí, tendes aí un espacio neste centro que é O Recanto de Balbino. Continuaremos con ciclos de curtametraxes, como temos aquí o ciclo de curtametraxes Carlos Pérez. Carlos Pérez, a pesar de que o vemos moitas veces por aquí e por a calle, é unha das persoas que fixo o primeiro longametraxe en galego de Ourense. O fixo el, con nada. Está registrado, o poderedes comprobar despois. Nesa mesma época, ese movimento cultural estivo Chano Piñeiro, Carlos Pelo, etc., que foron auténticas referencias do cinema
en Galicia. Pois nós temos ese ciclo de cortometraxe, un ciclo de documentais internacionais vinculados á cultura internacional, que tamén o desenvolvemos aquí. O apoio que vamos a seguir amosando a grupos e artistas de aquí de Ourense. Decía antes que unha moza está este fin de semana precisamente grabando nun programa de televisión en Telecinco, precisamente en Got Talent, saldrá estos días, pero é que outra artista se marcha a México, que tamén actúa aquí e ensaya moitas veces aquí a levar a música galega a un festival de música en México. Outras actividades que desenvolveremos, bueno, aquí ven fotos de diferentes eventos. Antes falábamos do proxecto Mundo Culturas, aí ven, por exemplo, unha fotografía do espacio de Mundo Culturas e despois actividades que se desenvolveron e que desenvolvemos aquí, neste espacio, con nenos, fundamental os nenos. E como tiñamos esa referencia tamén nesa fotografía das Escolas Abertas 2017-2018, que continuaremos, Dios mediante, organizando o ano que ven coa apoio, coa confianza da Secretaría Xeral de Migración e en especial do Secretario Xeral Ourensán de Pro, don Antonio Rodríguez Miranda, que hoxe non está aquí por problemas da xenda, pero que lle agradecemos enormemente. Vamos a continuar con unha programación cultural multidisciplinar. Non queremos que a xente pense que aquí só hai música galega e folclore galego. Aquí ten cabida todo tipo de actividade artística e escénica. E estamos dispostos a captar. Se vostedes coñecen a alguén que teña unha virtude escénica, unha capacidade de facer cousas, ou un coro, un artista musical, un mago, etc., aquí sempre vai a ser ben acollido para poder facer as súas actuacións. Seguiremos organizando festivais internacionais de folclore, de música e danza en comparación ca Federación Internacional. Eu precisamente o mércores me marcho para Lituania, onde tenemos Consello de Administración e onde se vai a falar sobre o folclore en xeral e o folclore galego, e Ourense vai a volver a ser unha referencia. Organizaremos o segundo Congreso Internacional de Folclore e Turismo, un congreso onde este ano vamos a contar co apoio de máis de 50 consulados internacionales. É algo que para nós é algo increíble. E o folclore galego volverá a estar representado aí a cidade de Ourense a través de Queixumer dos Pinos. A coordinación e dirección artística de todos eses festivales, máis de 3 máis. Vamos a ter 3 festivais máis cos que vamos a colaborar, 2 en Italia e un en Macedonia, nun país aí en la extinta Yugoslavia. Vamos a seguir desenrolando actividades de promoción de voluntariado juvenil, porque fai falta que a xente xoven faga cousas para os demais e de maneira totalmente voluntaria, pero non un voluntariado autónomo, sino un organizado. Para iso sempre contamos coa colaboración da Dirección Xeral de Voluntariado da Xunta de Galicia. Aquí seguimos vendo diferentes actuacións, sobre todo nenos que tocan, que bailan as nosas pandereteiras con ese decorado, que o que fixo ese decorado, ese cruceiro, é precisamente a persoa encargada de dar o curso de construcción de decorados. Vamos a preparar e o presentaremos no mes de decembro. Estamos traballando xa dende fai meses en colaboración coa Real Banda de Gaitas da Diputación de Ourense e con don Xosé Luis Foxo. Vamos a presentar no concerto de Reis da Catedral un conxunto de panxoliñas tradicionais totalmente inéditas e se vai a gravar precisamente como disco, fundamentadas sobre todo na zona do Ríos, nas panxoliñas do Ríos e na zona de Quiroga, toda a zona esa do Val do Lor. Organizaremos coa Secretaría Xeral as Escolas Abertas, participaremos nun Festival Internacional de Folclore, promocionaremos o canal de YouTube e publicaremos o número 4 da revista Bugalla, porque está neste momento preparándose. Estamos traballando a tope precisamente para poderlo sacar. Eu calculo que a principios do ano 2019 estará o número 4 da revista Bugalla. Nos aparte tamén creamos, e si creamos ese Festival Internacional de Folclore Mundo Culturas en Lloret de Mar, vamos a retomar un festival que tiñamos anos atrás, pero que gracias á colaboración do Parlamento de Praga vamos a recuperar na cidade de Praga. Vamos a facer un programa internacional de folclore no centro de Praga, en colaboración coa Federación Serbia de Folclore, que é a que imos a facer ali.
e vamos a seguir traballando precisamente nese primeiro paso que demos este ano de colaboración cos consulados internacionais, porque fa unha labor importante, sobre todo a través das embaixadas cos agregados culturais que teñen os diferentes países, e queremos que estén presentes en Ourense e que Ourense sexa presente tamén para eles. Aquí temos un exemplo de diferentes actividades. A Coral do Orfeón Unión Orensana nunha actuación aquí, Laureana Márquez, que falábamos antes del, que fixo aquí tamén o seu espectáculo con máis de 200 personas, que estábamos aquí que non dábamos casi respirado, as pandereteiras de Queixumes dos Pinos na actuación do Festival Internacional IGF Caravan, e os nenos de colexios que estiveron bailando aquí nestas actuacións que nos facemos para que eles transmitan aos pais e a todos os que queiran todo eso que les fan ao longo do ano. Pero temos unhos obxectivos que non podemos perder. Temos que mellorar a capacidade de integración e de coñecemento da nosa institución entre a xente daqui do barrio e a xente de Ourense en xeral. Creo que temos unha eiva importante nese sentido. Queremos traballar para incrementar a calidade das actividades e incrementar horarios para que toda a xente que o desexe poida vir. Queremos mellorar o acondicionamento deste local. Lle demos realmente un cambio importante ao longo deste ano. De feito, con un sacrificio realmente enorme, pero xa temos agora calefactado toda a parte de arriba e queremos seguir traballando no acondicionamento deste espacio para que toda esa xente que veña este nas mellores condicións para facer as actividades e para disfrutar de todo o que aquí se propón. Queremos mellorar os medios a disposición de cada un dos participantes das actividades que veñen aquí, para que teñan un aprendizaxe da mellor calidade e co mellor material posible. Queremos actualizar a parte administrativa nosa aos novos tempos. Nos realmente temos ordenadores, pero temos ordenadores individuales ou ordenadores dende fai 15, 20 anos, e queremos seguir traballando tamén para mellorar esa parte administrativa, porque hoxe todo vai dun xeito moito máis moderno e temos que seguirnos modernizando nese. Temos que incrementar o número de participantes das nosas actividades, e para iso vostedes que están aquí, os que veñen as actividades, son fundamentais para trasladarlo a xente, para que veñan a participar das actividades. Temos este espacio moi singular aquí en Ourense, que non depende de ningunha administración, que colabora con todas as administracións e que xente que ven de fora o pon moito en valor. Entonces, eu o que lle digo, nos falta que lograr transmitir a mensaxe para que a xente realmente disfrute este espacio, porque non está feito para nós individualmente, está feito para todos vostedes e toda a xente desta cidade. E queremos poñer en valor durante este ano todo o traballo realizado por máis de 1000 persoas, de máis de 1000 bailaríns que ao longo destes 25 anos formaron parte de Queixumes dos Pinos. Porque creemos que cada gota de sudor foi moi importante para hoxe poder estar aquí. Cada lágrima, cada sorriso, cada esforzo fundamental para poder estar a piques de cumprir 25 anos. Isto e moito máis temos que mellorar, pero seguiremoslo facendo con ilusión, porque é o que nunca e xamais debemos de perder. Aquí agora volveredes a ver unhas fotografías de xente con esa ilusión, pandereteiras, grupo de baile, grupo de guitarras, pero se o folclore é fundamental, todo os demais, todo o que se complementa é básico para seguir construindo este centro cultural Queixumes dos Pinos. Moitísimas gracias a todos. Para nós é moi importante o apoio, a parte do institucional, o apoio de empresas privadas, e levan sido fundamentales durante todos estes anos. Discomóvil Show, Cafés Lisboa, hoteles e balnearios do Grupo Caldaria coa Fundación San Rosendo, que tan enorme labor fan ao longo do ano. O grupo de autocares Alfer, que tantos kilómetros fixemos. A Casa do Patrón, un restaurante e todo o traballo do Museo Etnográfico da Casa do Patrón. Os estudios MANS de A Coruña e a Fundación Paideia, que dende fai 2 anos
se fixaron neste proxecto e están botándonos unha man realmente importante. Orixe Comunicacións, Servicios Ourense e outras empresas que en momentos puntuais están colaborando con diferentes eventos promovidos desde aquí. A todos eles, moitísimas gracias, de verdade, de corazón. E agora ven un momento importante. Queixumes dos Pinos naceu no mes de setembro do ano 1994 en Pereiro de Aguiar, cando solamente levaban ensayando 6 meses, chega o mes de abril. Naquel tempo, aínda a romería se mantiña. Preparamos un baile adicado precisamente a esa romería, a esa Virxe, a Virxe dos Gozos. E de maneira prácticamente ininterrumpida ao longo destes anos, cada ano, a semana despois de Semana Santa, ese primeiro domingo, vamos a interpretar sempre este baile ali. E o levamos por outros sitios tamén, e na cidade de Ourense o levamos feito moitas veces, pero naceu ali para esa Virxe, para ese momento. E hoxe, como estamos achegándonos ese 25 aniversario, o traemos para todos vostedes. Interpretará o grupo de baile de Queixumes dos Pinos a danza procesional de Seara de Montes.
Vamos a pedirle ahora un poquinho para aquí, así, ahí. Y le vamos a pedir, por favor, si vengo gaiteiro para adelante, porque vamos a semifinalizar este acto coa interpretación do himno galego, cual lle pedimos, si son tan amables, de levantarse. Muchísimas gracias, Miguel. ¿Qué tal? Bien. Bueno, Miguel es nuestro nuevo fichaje. Este año lo tenemos fichado. Este año, señor alcalde, usted se fija bien, seguro que lo conoce porque estuvo en las escuelas abiertas 2018. Desgraciadamente en su país, Venezuela, están pasando una situación lamentable y nosotros, los ourensanos, le vamos a abrir la ciudad y el corazón de par en par, porque era profesor de gaita en el Centro Gallego de la Hermandad Gallega de Valencia. Muchas gracias, bienvenido. Bueno, nos vamos a ir, así que le voy a decir a los bailarines que ya pueden salir del escenario. ¿Vale? Fuerte aplauso para todos ellos, músicos, bailarines. Gracias, señor alcalde, muchísimas gracias por su presencia aquí, en representación de todos los ourensáns. Tamén, moitísimas gracias ao concelleiro de Medio Ambiente, don José Araujo, e a todos vostedes. Ya saben, hai que vir as actividades de Queixumer dos Pinos. Así que ahora les vamos a deixar con un remate muy especial. Folclore, no. Isto é música e fíxense o que vai a pasar aquí coas luces e con todo. E dentro de 2 minutiños, 3 minutiños, están todos convidados a unos pinchos que tenemos aí. Moitísimas gracias e non olviden de anotarse as actividades que se propoñen desde este Centro Cultural. Moitísimas gracias.